Ola, nós somos Eric E Raúl. Neste episodio imos falar sobre Abraham Lincoln. Ele naceu o 12 de febreiro de 1809 nunha granxa en Kentucky, Estados Unidos. Os seus pais eran moi pobres e non foi ao colexio que fixo que tivera que educarse a si mesmo. A súa muller foi Mary Todd, coa que tivo 4 fillos. Lamentablemente só un viviu ata a idade adulta. En 1860 gañou as eleccións presidenciais e 3 anos despois liberou a todos os escravos dos Estados Unidos. Ademais, continuou a expansión cara ao oeste no medio dunha guerra civil. O 14 de abril de 1865 foi a Washington DC a ver unha obra de teatro coa súa muller. No medio da obra, John Booth disparoulle na cabeza e Abraham Lincoln morreu ao día seguinte. Agora mesmo podemos recordalo nos billetes de $5 e nas monedas de 1 centavo. Aquí terminamos o noso episodio sobre Abraham Lincoln. Esperemos que os gustara moito. Adeus.